próxima, y ya solo quedan dos antes del descanso para comer, es creo que José Manuel Amoedo el que va a dar la charla, y junto con Bruno Blanco, que son de la Universidad de Santiago, presentan el trabajo Avaliación da política de agrupamento escolar segundo a vulnerabilidade social e educativa do alumnado en España. La tenemos aquí, ¿verdad? Sí. A ver si Amoedo. Esa. Ahí estamos. Gracias. Bueno, hola, bo día a todos e a todas, bueno, case xa tardes. Ben, como xa comentou o compañeiro, hoxe veño a presentar un traballo que levamos elaborando no último ano o profesor Bruno Blanco Varela máis eu, do que somos parte do grupo ICEDE e do Departamento de Economía Aplicada, e que é un pouco, en certo modo, unha continuación da charla que din o ano pasado, na que avaliábamos unha política totalmente distinta como era de compra pública de innovación. De feito, hoxe non me vou centrar xa moito na metodoloxía, nin na súa implementación en R, porque xa o fixen nas xornadas anteriores, se queredes podedes velo, así que simplemente antes de comezar dicirvos que neste caso R é unha moi boa ou a mellor, sen lugar a dúbidas, o mellor instrumento para aplicar a metodoloxía que aquí facemos, dende o principio cara ao final todo o que vou presentar hoxe está feito con R. Bueno, se vos interesa, nesa charla compartín un artigo de Stuart no que se recolle todo o proceso metodolóxico que conleva o matching, que o que levamos a cabo con este traballo, e incluso ao final ten un enlace que leva a todas as ferramentas que se poden utilizar para facelo, tanto en R, que son a maioría, como en Stata, SPSS ou SAS. E, bueno, comezando co traballo que hoxe vou presentar, primeiro, de cara a poñer contexto, vou a ensinar que é o agrupamento escolar, que tipo de política ou de metodoloxía educativa é, que é a vulnerabilidade socioeducativa, e logo introducirei os obxectivos da investigación, as fontes de datos e a metodoloxía aplicados, aquí deterei algo máis, e por último, os resultados e as conclusións que podemos extraer. Bueno, o agrupamento escolar, basicamente, é unha metodoloxía ou política educativa que consiste na división do alumnado en grupos segundo as súas habilidades, desempeño académico ou necesidades. Principalmente destaco aí o do desempeño académico, xa que é o que é máis facilmente observable. Basicamente, mides a partir das calificacións obtidas, aínda que tamén hai outras variables que influen no desempeño, como a participación, nas sesións, etc. Bueno, esta división do alumnado pode levarse a cabo dentro da propia aula, en diferentes aulas ou incluso, aínda que non é o caso máis común, en diferentes centros educativos. Esta política, falamos de política porque se fomenta moitas veces dende o sector público, falamos de metodoloxía no caso en que como se aplica, ten o obxectivo de mellorar o desempeño do alumnado ou adaptar os docentes a docencia dada ás necesidades e ao nivel dos diferentes grupos. Sen embargo, na literatura económica e, sobre todo, da economía da educación, vense criticando debido a que ten visos de ser unha política non do todo eficiente e seguramente non equitativa. Por outro lado, o outro concepto que abordamos, a vulnerabilidade socioeducativa, pode definirse como conxunto de obstáculos que conducen a que determinados ou determinadas estudantes presenten problemas ou barreiras de cara a acceder, manterse ou beneficiarse do sistema educativo. Concretamente, a vulnerabilidade socioeducativa vese influída por diferentes cuestións e variables que se poden agrupar en 4 grandes grupos. As características individuais do alumno, por exemplo, o feito de ser inmigrante, o feito de ser repetidor ou certas características propias do alumno que tenden a condicionar negativamente o seu rendemento, variables relacionadas co entorno económico, o nivel cultural, económico e social da familia, o nivel de estudos dos proxenitores, outro tipo de factores, o acceso a recursos para a aprendizaxe, o feito de ter un espazo propio para traballar na casa, acceso a internet, un ordenador propio, etc. Tamén son cuestións que
que afectan ao desempeño do alumnado e, por último, as características do centro. O feito de que o centro teña máis ou menos recursos, o número de alumnos por aula, etc., son tamén cuestións que afectan ao desempeño. En xeral, a gran conclusión case que obvia que se obtén é que unha maior vulnerabilidade socioeducativa tende a condicionar de forma negativa o desempeño académico. Con isto en mente, o noso principal obxectivo é avaliar os efectos do agrupamento escolar, centrándonos en cales son eses efectos segundo os diferentes niveis de vulnerabilidade socioeducativa do alumnado, co fin de observar algo que non se fixo moito na literatura existente, se os alumnos máis vulnerables tenden a verse máis prexudicados ou non ao aplicárselles agrupamento escolar. Concretamente, abordamos dúas cuestións sobre o agrupamento escolar. A primeira é se eficaz, é dicir, se incrementa o desempeño académico dos alumnos, e o segundo é se é equitativo, é dicir, se mellora en maior ou igual medida o rendemento dos alumnos máis vulnerables. Para isto, empregamos datos da edición do 2018 de PISA, que son recadados pola OCDE, e concretamente datos de España, que é un caso de interés, aparte de porque é o caso do noso país, porque é un país con unha alta taxa de fracaso escolar, con altos niveis de desigualdade económica no contexto da OCDE. A partir disto, creamos o 80 variables, que máis ou menos temos para 28.215 alumnos, que dividimos neses grupos, que os 4 finais son os grupos que xa comentei que condicionan o desempeño académico, a variable de tratamento e o feito de se o alumno pertence a un centro que aplica agrupamento escolar ou non, que como recolle PISA, e, por último, 4 variables de desempeño, que son as calificacións obtidas polos alumnos nos 4 ítems que valora PISA. Rendemento xeral, desempeño xeral, lectura, matemáticas e ciencia. A partir disto, o número que vedes no paréntese é o número de variables que temos dentro de cada grupo, e collendo as máis importantes, as 3 máis importantes de cada grupo, creamos un índice de vulnerabilidade socioeducativa que permite medir o grao de vulnerabilidade de cada estudante. A partir deste índice de vulnerabilidade socioeducativa que se distribuye, como vedes nesa función de densidade, creamos 3 grupos de alumnos. O primeiro son os alumnos cunha baixa vulnerabilidade socioeducativa, que é o 25% inferior. Neste caso, o índice, canto maior é, maior vulnerabilidade socioeducativa indica no alumnado. Un grupo central, que compónse do 50% central do grupo, é dicir, entre o percentil 25 e 75, e, por último, un grupo de alta vulnerabilidade socioeducativa, que é o 25% superior. A partir destes grupos, levamos a cabo un emparellamento utilizando o Propensity Score Matching, e concretamente a librería Matching de R, que é unha das máis utilizadas e probablemente a que máis flexibilidade dá a hora de utilizar diferentes metodoloxías e de combinalas. E levamos a cabo un emparellamento dos individuos dentro de cada grupo, é dicir, 3 emparellamentos, alta, media e baixa vulnerabilidade, aplicando o veciño máis cercano cun ratio de 1 a 10, é dicir, por cada individuo de tratamento que ten agrupamento escolar, asignámosles como máximo 10 individuos de control que non teñen agrupamento escolar ponderados. E desta forma conseguimos que os alumnos máis parecidos que non teñen agrupamento escolar teñan un maior peso na mostra tras emparellamento. Ademais, unha das cousas máis positivas da librería Matching é que nos permite utilizar distancia exacta con algunhas variables. Que quere dicir isto? Que non vamos a estimar a distancia nese caso, simplemente vamos a asignar a cada individuo de tratamento un individuo de control que nesas variables que marquemos sexa exactamente igual. En este caso, utilizamos a variable repetidor, a variables de sexo, a variable de se é inmigrante ou non, e a variable de comunidades autónomas. Esta última incluímos porque, tal como funciona o sistema español, a educación está cedida ás comunidades autónomas e, polo tanto, pode haber diferentes políticas que se aplican nunha comunidade ou non, polo que nos interesa que só comparar alumnos da propia comunidade autónoma. A partir desto, levamos a cabo o emparellamento. Aí recollín os principais indicadores para medir o equilibrio, é dicir, que os grupos entre sí se parezan para poder illar o efecto do agrupamento escolar e podese observar que en xeral mellora o emparellamento e que temos uns indicadores de equilibrio bastante bons.
A partir de isto, para medir o efecto do agrupamento escolar, comparamos o grupo de tratamento e control tras o emparellamento como a diferencia porcentual entre o rendemento en cada ítem entre o grupo de tratamento e control. E o que podemos observar nesta gráfica, tamén feita con R, coa librería ggplot, é que, en xeral, o agrupamento escolar ten efectos negativos, no caso dos que son significativos ou non significativos, pero en grande parte son negativos, é dicir, non melloran o rendemento nos tres grupos según a súa vulnerabilidade. E, ademais, de forma xeral, podemos observar tamén que os individuos máis vulnerables, con unha alta vulnerabilidade, que son os das columnas vermellas, non sei se se ve moi ben, son os que teñen unha maior caída do rendemento. Isto nos leva a concluir, xa para pechar, que o agrupamento escolar presenta efectos adversos como política ou metodoloxía educativa, xa que nen é efectiva, non aumenta o rendemento, e nin é equitativa, xa que perxudica en maior medida os alumnos máis vulnerables. Desta forma, a modo de recomendación para os centros e a Consellería de Educación, no caso galego, en xeral ao Ministerio de Educación, cabería dicir que o fomento destas prácticas que a veces levase a cabo dende organismos non públicos non semella unha boa opción de cara a mellorar o sistema educativo galego ou español. E sen máis que engadir, moitas grazas sobre todo a organización polo esforzo por levar a cabo estas xornadas. Se tedes algunha cuestión ou queredes consultar calquera cousa, comparto vos tamén algún dos nosos perfis das redes sociais de investigación e laborais. Calquera pregunta estarei encantado de contestarla. Grazas. Una pregunta. Gracias, José Manuel, pola presentación, me parece moi interesante. E teño unha curiosidade máis que desde o punto de vista R, máis da practicidade do vosso traballo, e se a Consellería pois sabe todo isto que estades a facer. Non. E non tedes interese de... Temos a intención de presentar un proxecto, non sei se aos Mineco ou ao europeo, para facer unha avaliación de máis políticas, non só destas, senón, por exemplo, en Galicia aplícase unha política que é PEMAR, que basicamente intenta fomentar o agrupamento escolar dándolle fondos extra a algúns centros. O que pasa é que en PISA non é posible saber que centro aplica, entón non podemos avaliala, pero sí que a nosa intención é avaliar esta, tamén a repetición escolar, que a veces non se ve como unha política ou unha metodoloxía, pero tamén o é probar a avaliar, porque tamén hai bastantes resultados que din que non é unha política tan efectiva como se cree, pero non, de momento a Consellería non nos ten contactado. É certo que isto está nunha fase casi inicial, entón nada, esperemos que se publique o artigo para España, tamén hai un para Galicia propio, e a partir de aí a ver se eles consideran que lle pode ser interesante. Eu animo vos, non tanto a mellor, o sea, sí que vos animo a nivel científico, unha revista de científica a difundilo, pero sí tamén difundilo pois en outros lugares, non? Pois eso, a nivel de consellería, a nivel de centros, vale, para... Bueno, porque me parece moi interesante todo isto que facedes, non? Sí, probablemente, sobre todo co proxecto, intentarase darlle un pouco máis de visibilidade. Moitas grazas pola recomendación. ¿Alguna pregunta más? Bueno, muchas gracias.